As obras da residencia de Becerreá que leva a cabo a Deputación seguen a avanzar a bo ritmo. Tras a demolición da antiga escola xa se poden ver en pé os cimentos que sustentará a nova infraestructura. O Goberno da Deputación levará a aprobación o pleno deste mércores unha moción para prorrogar o convenio de construción. Decídese facer esta prórroga pois fundamentalmente por tres cuestións, por as recomendacións do Servicio de Arquitectura, por a recomendación do Servicio de Benestar e tamén a petición do propio Concello. A de Becerreá, cun financiamento de 3,5 millóns de euros, dispoñerá de 100 prazas. Será o centro máis grande da rede de residencias provincial. Enmárcase dentro dun contexto de aposta por os nosos maiores a través de non só a construción de novas residencias, sino da xestión das existentes, non? A día de hoxe prestan servizo na provincia 4 centros, Trabada, Ribadeo, Pol e o da Fonsagrada, onde xa entraron a vivir os primeiros usuarios e usuarias. En breve tamén abrirá as súas portas o de Castroverde, con case todos os trámites rematados. Castroverde, digamos que é a única que xa está equipada. De Castroverde necesitaríamos fundamentalmente poñela a funcionar. De feito, xa se deron os trámites administrativos que son a firma do acordo marco, a aprobación inicial por parte do Concello da ordenanza de prezo público, despois quedaría simplemente a firma do convenio específico e a licitación da xestión da propia residencia. A falta da súa equipación tamén se prevén próximas aperturas en Pedrafita do Cebreiro, na vía de Suarna, Meira e Ribas do Sil. En total, o orzamento provincial contempla 9 millóns de euros para estas dotacións sociais, blindando así na provincia a atención dos nosos maiores e a xeración de emprego no rural.